Ola, eu son Lucía Greda Seoane, de segundo de ESO. E hoxe vouvos a falar dun libro chamado Ciclo bis. Este libro trata sobre unha rapaza que non sabe se quere seguir sendo rapaza ou se quere convertirse en rapaz. Así que, un día que tiña regra e estaba no baño apareceulle unha xenia. Esta xenia díxolle que durante os 28 días que lle duraba o ciclo, era ou el poderíase convertir de rapaz a rapaz ou de rapaz a rapaza as veces que era ou el quixera. E ao final do ciclo tería que elexir se quedar rapaza ou rapaz. Xulia, máis ben Xulio, apuntouse a clases de natación porque non estaba moi convencido de que o seu pene fora grande. E así nas duchas podelo comprobar. A parte de Xulio namorouse dunha rapaza que se chamaba Esther e a parte de Xulia namorouse dun rapaz que se chamaba Roberto. E iso faría máis difícil a decisión de se quedar rapaza ou rapaz. O autor deste libro é David Durán y Gisbert. David Durán naceu en 1963 en Barcelona. Algúns dos seus libros, ademais de Ciclo bis, son Lemos en pareja ou Titoría entre iguales. O meu persoaxe favorito deste libro para min é Roberto, xa que portouse moi ben con Xulio, aínda que, ao principio, el comportábase moi extraño con el e, ademais, portouse moi ben con Xulia. A miña opinión sobre este libro é que me gustou bastante, xa que o autor fala das cousas da menstruación e das cousas sexuais sin ningún problema. E, ademais, gustoume moito como acabou o conto. Na miña opinión, recoméndovos este libro. Chao.